tarde a todos e a todas. A visión de Ague, cando falamos da actual Unión Europea e do seu funcionamento, da súa arquitectura, só pode ser crítica e negativa. Estamos nunha etapa en que as forzas organizadas do capital están lanzando unha ofensiva total contra os dereitos históricamente acabados polo movimento obreiro e a esquerda política. Por iso, no momento actual, non hai saídas reformistas á crise que vivimos, senón só cabe unha ruptura democrática. A crise estafa ten moito que ver coa condición periférica subalterna da economía española na Unión Europea. E se isto é válido para o centro, é dicir, para o Estado, que non será coa periferia da periferia? Digamos, pois, que a Unión Europea está en contra da Europa dos povos. Os últimos tratados aprobados institucionalizan a ditadura dos poderes económicos e financeiros dominantes. A Alternativa Galega de Esquerda non concorda coa Estrategia Europa 2014-2020 porque é a porta aberta para a liberalización extrema dos servizos, sobre todo daqueles que ainda conservan o seu carácter público. E non xa dixemos non en comisión a esta estrategia. Neste sentido, lembremos as conclusións do Consello de Europa do 25 de outubro de 2013, onde se define a procura dun mercado único digital, pois ben, que é unha indisimulada vía para afondar a privatización de servizos. E para iso, queren eliminar a capacidade de protección dos povos ponendo en marcha unha regulamentación para uso e beneficio dos que dominan o sector dos servizos. Perda de soberanía dos povos para que gañen as oligarquías e os mercados. Todas as decisións da Unión Europea están sendo lesivas para Galicia, para os povos do sur de Europa. A decisión do 3% de déficit estrutural é nociva e perjudicial para os sectores da sociedade máis desfavorecidos. Así, imposible ofrecer a debida protección social, a fortalar a igualdade de oportunidades. Así só nos queda o dereito á desigualdade. E non o dicimos nós únicamente, tamén o din as persoas que votan o Partido Popular, porque a unha resposta dunha enquisa que si nos beneficiaba formar parte da Unión Europea, os votantes do Partido Popular nun 47,8% dicían que non, que xa non era beneficioso. A resposta de si a Unión Europea fixera máis por garantir a liberdade de mercado e favorecer os intereses do capital, o 63,9% dos votantes do Partido Popular dixeron que sí, que a Unión Europea está se preocupando máis por os mercados que por as políticas sociais. Ese xa nos delado, lóxicamente, os outros votantes dos restantes grupos políticos porque o número aumenta. Por lo tanto, esa é a realidade. A Comisión Europea permitirá, lóxicamente, ampliar o déficit a cambio de seguir coas políticas de recortes, chaman de flexibilización, pero é unha política indecorosa de chantaxe e extorsión. E por iso nos opoñemos firmemente á condicionalidade macroeconómica, que é o cuarto punto da moción do PSOE, pero que debería ser o primeiro, por a súa importancia. No caso do Estado, resulta que proxectos cofinanciados co Fondo Social Europeo, como loitar contra o paro juvenil, semella que van computar como déficit. En que nos axuda entón a Unión Europea? Debemos incrementar os investimentos públicos para un novo modelo productivo, ao mesmo que creamos emprego. Iso sí que é necesario, pero Ague entende que coa arquitectura actual dominante, tanto nas institucións da Unión Europea como en Galicia e no Estado, é imposible. Lóxicamente, dentro das normas da ética e da democracia, como non imos concordar desde Ague con que os recursos se destinen ao seu fin de servir como investimento e non como gasto superfluo, sobre todo cando permanecen inmobles baleiros feitos con diñeiro público xa comidos pola vexetación, o centro de interpretación das gándalas, ou cando se sufraga diñeiro con un diñeiro europeo unha corrida de touros, ou cando se dá un mal uso dos fondos en cursos de formación en sectores non estratégicos, sen camiñar a ese escudo para crear emprego, ou como non se fixeron ben as cousas con eses fondos para o saneamento das nosas rías, ou, nestes días recentes, cando non se fai partícipe a cidadanía nese proxecto que se leva casi 7 millóns de euros, un 80% con fondos europeos, que implica a tala de árboles en Sarria e que está causando pois, un gran, digamos, movimento veciñal. Ou a denuncia realizada pola ORAC de que se debe devolver 10 millóns de euros debido a posible malversación de fondos por parte da Deputación de Ourense. É dicir, claro que non é preciso isto. E para que isto sexa posible, cantos máis mecanismos de control e participación dispoñamos, mellor. E nos dicimos, se é con implicación da cidadanía, ainda mellor. En la misma línea, canta máis información al respecto podamos dispoñer neste Parlamento, iso axudará a tarefa de velar e comprobar que o dinheiro público se destina ao fin anunciado. Por tanto, en ese sentido, apoiamos
o Partido Socialista, o que si non apoyamos, é, lóxicamente, a visión da actual Unión Europea. Moitas gracias. Gracias, señor.